Cada mes de xuño é coñecido por ser o mes do orgullo LGBTI, unha mes para celebrar saírse da norma da heterosexualidade. Nos vindeiros minutos coñecerás a historia e curiosidades sobre a comunidade LGBTI+. Cada 28 de xuño celébrase o Día do Orgullo. E non é unha data calquera. Ese día de 1969, a policía entraba nun bar gay de Nova York e comezaba a sacar aos clientes. As tensións aumentaron ao resistirse os clientes ao arresto e unha crecente multitude comezou a tirarlle obxectos á policía. Deste xeito comezaron 3 días de disturbios nos vecindarios, dado que a comunidade gay de Nova York estaba canse do continuo acoso que sufrían. Sabías que o nome de orgullo atribúeselle á activista bisexual de Nova York Brenda Howard? Agora imos con algúns termos básicos. Orientación sexual. Capacidade de cada persoa de sentir unha profunda atracción emocional, afectiva e sexual por persoas dun xénero diferente ao seu, do seu mesmo xénero ou de máis dun xénero. Identidade de xénero. Vivencia interna e individual do xénero tal como cada persoa asinte profundamente, a cal podería corresponder ou non co sexo asignado ao nacer. Expresión de xénero. Manifestación do xénero da persoa, que podería incluir a forma de falar, modo de vestir, comportamentos corporais, modificacións corporais etc. Cisxénero. Que a súa identidade de xénero correspóndese coa asignada ao nacer. Transexual. Que a súa identidade de xénero non se corresponde coa asignada ao nacer. Heterosexual. Muller que se sinte atraída emocional, sexual e romanticamente por homes e viceversa. Homosexual. Que se sinte atraído por persoas do mesmo sexo. No caso dos homes son considerados gays, no das mulleres, lesbianas. Bisexual. Que se sinte atraído emocional, sexual e romanticamente por homes e mulleres. Asexual. Persoa que non se sinte atraída sexualmente por ninguén. Aromántico. Persoa que non experimenta ningunha atracción romántica cara a ninguén. Biculoso. Que lle gusta explorar se lle atraen ou non. Persoas do mesmo ou do xénero oposto. Demisexual. Persoa que só experimenta atracción sexual despois de manter unha profunda conexión emocional ou romántica coa súa parella. Pansexual. Persoa que se pode sentir atraída física, romántica e sexualmente por todas as persoas sen distinción de xénero. Unisexual. Persoa que se pode sentir atraída física, romántica e sexualmente por persoas de todos os xéneros, pero non se lles considera cegos aos xéneros. Intersex. Persoa a que a súa anatomía sexual non se corresponde fisicamente cos estándares culturalmente definidos para o seu corpo. Queer. Termo empregado para as persoas cuxa identidade de xénero non está incluída ou trascende no sistema binario home e muller. Heteronormatividade. Sesgo cultural a favor das relacións heterosexuais, as cales son consideradas normais, naturais e ideais. Cisnormatividade. Expectativa de que todas as persoas son cisxénero, que aquelas persoas ás que se lles asignou o xénero masculino medran para ser homes e aquelas ás que se lles asignou o xénero feminino, medran para ser mulleres. Sabías que España é o segundo país do mundo con maior poboación LGTBI+. Segundo unha enquisa de Ipsos, o 14% dos españois entre 18 e 74 anos pertencen á comunidade, só por detrás do Brasil, que ten un 15% da poboación. En España, o 6% da poboación é homosexual, o 5% bisexual, o 1% pansexual e outro 1% asexual. Na nosa web pode ler máis artigos sobre o orgullo e, na canle do Planeta de hoxe en día música, pode escoitar cancións relacionadas co orgullo.